Carlos Parrado é o autor de un dos libros que máis se está a vender en lingua galega e que leva por título Curusás, o guerrilleiro que non cazou Franco. Persoa fornida e de forte carácter, Ramón Rodríguez Alcumeado Curusás foi un loitador polas xustizas sociais. Dende novo sempre tentara defender o humilde fronte ao poderoso e a razón fronte á injustiza. Logo de diversos avatares nas minas nas que traballaba como picador e defender a causa republicana, viaxando como voluntario a defender a Coruña, Curusás entra a formar parte das células republicanas de resistencia unha vez que triunfara o golpe de estado de Franco. Ao pasar dos anos, Curusás agochouse nos montes de Toques e, aínda que pareza mentira, en moitas vivendas de Melide. O acto foi organizado polo Concello de Toques e a él asistiron o tenente de alcalde, José Manuel Ferro, e a concelleira de Cultura, Maricruz Van de Buján. Non tedes máis cabelo, é un home solo, joder, é un home solo. E Curusás xa estaba desperto, estaba na cociña. E colleu unha bomba de mau, e el ben sabía que a bomba de mau para que explosionase, que necesita certo vuelo, para que caia con certa violencia, que estope, non? Senón non estopa. Pero botou de conta dixo, me cago en diola, se a boto con un salero e non me entra pola porta, me queda na cociña, pouco negocio fácil. Entón botoulle lá a rondos. Pero claro, viron a rolar, non estoupou, un dos guardias, bomba. E fomose acomodando cada un como puido, e dentro da pistola foi un tiro a da casa, e deu unha barriga que a consecuencia do tiro que morreu no hospital militar de Lugo. Bueno, pois se xa antes andaban detrás dele con idea de matarlo, a partir de agora, pois, botade contas.